Ola, moi boas noites. Verán, os galegos temos fama, non sei moi ben se xustificado ou non, de que preiteamos moito por distintas causas e razón. Poderíamos empezar a enumeralas: lindes, débedas, separacións, divorcios, herdanzas, incluso os actuais desafiuzamentos lévanos con frecuencia a liortas xudiciais longas e, sobre todo, custosas. Claro está que se acudimos aos tribunais é probable que sexa porque voluntariamente non se nos dá aquilo o que legitimamente temos dereito, ou incluso por unha errónea ou unha mala interpretación das leis. Así que nesta noite imos falar de se os galegos litigamos máis, se litigamos menos, con razón ou sen ela. Paso a presentarlle xa os nosos convidados. Antonio Platas, moi boas noites. Boas noites. Vostede é presidente do Consello da Avogacía Galega e tamén decano do Colexio de Abogados da Coruña. Acompáñanos igualmente José Manuel Amigo, que é notario. Boas noites. Boas noites. Con máis de 30 anos na profesión de exercicio, nos últimos anos en Santiago de Compostela, e podría decir que é un deses fedatarios públicos, non, que formalizan por escrito actos importantes. E finalmente o profesor Rebolledo, Ángel Rebolledo, catedrático de Dereito Civil da Universidade de Santiago de Compostela. Igualmente, boas noites. Boas noites. E benvido. Grazas aos tres por estar aquí. Bueno, quería empezar abrindo un pouco a conversa de hoxe preguntándoles efectivamente se é certa esa zona que temos os galegos de litigar un pouco por todo. Profesor Rebolledo. Eu penso que foi máis do que actualmente. Actualmente creo que litigamos menos probablemente por motivos económicos. José Manuel Amigo, está de acordo? Sí, bueno, eu penso seguramente o compañeiro contertulio abogado ten máis datos que nós para falar da litixiosidade en comparación con outras comunidades. Eu penso, coincido co profesor Rebolledo, en que seguramente antes había máis que ahora, causas como, en fin, causas sociolóxicas ou socioeconómicas. Penso que ahora seguramente non hai moita diferencia con outras comunidades. Bueno, logo desenvolveremos tamén eses aspectos, pero obviamente esta pregunta é un pouco foroito da experiencia de cada un, que vale moito. Señor Platas, Antonio Platas, vostede que opina? Eu opino que se pleitea o que é necesario pleitear. Cando unha persona ten comprometidos os bens ou o honor, indudablemente vai ao juzgado. O gallego non se diferencia dos demais. O único que pode ser posible é que nunha prospección hacia atrás Galicia tuvo moi pouca oportunidade de chamarse dono nadie polo carácter feudal hasta a partir dos 1400-1500. A partir de aí, aquelas persoas que nunca tuveron nada, cando consiguen unha terra, unha agua, regar un prado, se lle ataca, responden, porque costoulle moito traballo conseguir aquilo. Explico, non? E quizá por eso hai un carácter de defensa do patrimonio máis acentuado que en outras partes de España, onde hai macroterritorios, onde hai moitas propiedades. Logo desenvolveremos, como non, estes aspectos, pero, como estamos dicindo, preiteamos para poder defender os nosos dereitos. Ben, é certo que hai quen o fai para sacar algunha vantaxe, algún negocio, porque a picaresca está detrás, como imos ver nunha secuencia do que foi unha das series de máis éxito da televisión de Galicia, Mareas Vivas. Prometinlle que ia facer xustiza e vai na ter. En susparo, excelencia. Señoría. Que dalle. Pitusa, pódenos deixar sós? Ben, vamos ao tema. Canto pensa que poden custar as galiñas? É moi difícil calcular. Xa non é o valor que teñen, é o cariño que se lle vai collendo, valas criando e... 5.000? 5.000 parece ben? É lo que es quer pagar vostede? Sente. Non, estou ben así, gracias. Verá, señor Currás, o outro día, cando cheguei a Portozás, pois nada, que atropelei unhas galiñas. Non quero dicir que foran as súas, pero xa me entende. Claro. Non, igual non é as miñas, claro. Non, xa entendo. Pois, tranquilo, señoría. Por ser vostede, non o vou denunciar. Gracias, Currás. 5.000 está ben, entón? 5.000 estaba ben, se foran jaliñas normais, pero claro, estas jaliñas non... Andaban seibres polo lugar. Jaliñas que non tiñan nin hora para entrar no jaliñeiro. 6? 6 estaba ben, se foran jaliñas, claro, pero a Pepita, por exemplo, poñedora como ela soa, ovos de 2 xemas. E a Roberta, que tiña un entendimento que ese non era entendimento de jaliña. Xa.
unha galiña intelectual, non? Intelectual é pouco, xuiz. Unha galiña con dicirlle que ata se entendía perfectamente co raposo. 8. 8 onde atopa agora unhas galiñas desas. En que feira atopa unhas galiñas iguais? 10, non teño máis, currás, 10.000. 10, algo máis ainda de ter, pero... Está ben. Ímolo deixar así. E dixo unha cousa. Vou ben contento daqui. Sí, señor. Ás veces, sendo honrado, tamén se fan bons negocios. Se vostede o di, currás. Furtivo sacándolle cartos ao xuiz. Bueno. Un elenco importante de actores. Por certo, no caso de Luís Tosar, perdeuse un xuicio importante, pero gañouse, en todo caso, un excelente actor. Bueno, falábamos aí nesa secuencia de galiñas, pero podíamos poñer, xa que estamos en Galicia, vacas, que sí que deron, por exemplo, tantos e tantos motivos para acudir aos xulgados, non? Indudablemente, no tempos pasados, como decía don Antonio Platas, todas esas cuestións tiveron moita importancia, pero quizá nos tempos de hoxe o que se discute poden ser cotalates, explotacións, máis que o que era antes a vaca e os lindes, ese tipo de cousas que eu penso que forman parte un pouco do que foi xa, en certo sentido, afortunadamente, o noso pasado. Moitos pensamos que, ao mellor, ese tipo de circunstancias se podían manter incorporadas a outro tipo de litixiosidade actual, non? Vostedes dirán, pola experiencia, que é o que hai actualmente nos xulgados. Señor Platas. Me hace mucha gracia, permítame decirle, que he visto esta secuencia. Mi primer pleito en La Coruña al llegar hace más de 40 años, yo soy abogado hace 50 en ejercicio, pero antes ejercí en una aldea pequeñita. Mi primer pleito en Coruña fueron por unas gallinas que envenenó un vecino a otro. Cobré 100 pesetas, conservo el billete entonces de papel, le he puesto allí asunto de las gallinas envenenadas. Y hombre, qué recuerdos tan bonitos. Non deixa de ser unha casualidade. Una casualidad, pero muy hermosa. Esto forma parte, lo que acaban de poner ustedes, de una secuencia de humor jurídico interesantísimo, ¿no? Con actores de primera calidad. Pero la verdad, el mundo jurídico de verdad, la vida práctica en los juzgados, tiene poco de satisfactorio en el sentido de risas o de... Cuando uno va al juzgado, no va riendo. Nadie va al juzgado contento. Me estoy explicando. Siempre habrá algún pleiteante que le guste pleitear. Estos querulantes, como se llaman, que si no tienen 5 pleitos en marcha no están contentos. De esto también tengo en el colegio, sobre todo en el turno de oficio. Puedo avanzarle a ustedes que hay personas que en un año se les nombra 6 abogados de oficio para 6 asuntos distintos. Les encanta. Y tengo uno con 40 y tantas nominaciones de abogados, que no habrá más remedio que incapacitarlo. Pero son casos específicos. Fuera de ello, al juzgado los asuntos que llegan serios. Discúlpeme, José Manuel Amigo, como notario, cando se vai a notaría por diferentes asuntos vai ser un pouco máis de alegría, non? Porque depende. En xeral, sí. En xeral, claro, nós convivimos con intereses contrapostos, porque na vida humana está a contraposición de intereses, pero nós, na notaría, normalmente o que vemos é máis ben a aplicación do dereito antes do conflicto, sin que teña que chegar a él. Nese sentido, o que realmente a nosa actividade podese calificar de preventiva. Sería a xustiza ou a aplicación do dereito o que é a medicina preventiva na medicina. É dicir, a intervención do notario a través de informar as partes, de buscar o equilibrio entre os seus intereses, controlar a legalidade dos negocios xurídicos da súa actividade, o que fai é evitar precisamente ou tratar de prevenir esa conflictividade. En certo sentido, pois, o funcionamento da institución notarial vai dirixido a evitar ou reducir a conflictividade. Non quere decir que non teñamos tamén intervención unha vez que se producen os conflictos, pero sempre en outro sentido que basicamente dos xulgados se nós intervimos, pois... Porque se me permite, dentro de outra orde de cousas, os notarios teñen unha importante presenza no que no ciclo vital das persoas. Pensemos, por exemplo, non sei, nun acto xurídico, nun acto mercantil que é o máis importante que podemos realizar se temos a oportunidade de facelo, que, por exemplo, a compra-venda. Podríamos pensar nun testamento, podríamos pensar nas capitulacións matrimoniais, no controvertido imposto de sucesións, por exemplo.
Correcto, bueno, o imposto non. Bueno. O imposto, digamos, que ven despois sobre parte das nosas actividades. Efectivamente, as estadísticas demostran que a maioría da población o coñecemento que ten da profesión notarial é a través, por un lado, da compra de vivenda e, por outro lado, do testamento. Pero, en ambos casos, expresan un pouco o que estaba a falar antes, asuntos onde pode haber intereses contrapostos, pero non conflitividade aínda. Profesor Rebolledo, cantas reformas do Código Civil levamos en riba? Oi, moitas. O que ocorre é que o noso Código Civil é moi antigo, do finales do século XIX, cousa que sorprende a moita xente de que tiñamos unhas leis tan relevantes pero tan antiguas, pero o que é certo é que pode estar aí porque cos anos se reforman moitas veces e os tempos producen esas reformas e nos últimos anos, nas últimas décadas, a sociedade evolucionou moi rápido e o Código Civil, pois, máis ou menos tamén. É dicir, pero son leis relevantes, son antigas, pero, digamos, están adaptadas á sociedade actual, cumpren a súa función? Sí, no caso do Código Civil e de moitas leis civis están adaptadas. O que ocorre que quizá o que temos hoxe como legislación, que lle chamamos o Código Civil, pois non son as mesmas normas que tiñamos antes. Para entendernos, probablemente a mitade do Código Civil ou un pouco máis esa totalmente nova, aínda que sigue sendo o Código Civil, pero son legislacións adaptadas ao tempo e, ademais, que se adaptan a través dos tribunais en a súa aplicación. Non estamos no século XIX en absoluto. Señor Platas. Quería entrar porque é evidente todo o que estou oindo e ratifico. Eu teño unha especial consideración actual de que ese dereito civil que foi tan trascendente, sigue sendo, non? Na carreira de dereito, é a asignatura fundamental, ¿verdad? Está perdendo dimensión. Cada vez vamos hacia un dereito penal global. Eso digo yo desde o aspecto da vida práctica que tuve hasta ahora. Vou a explicarme. Todo se está judicializando desde a vía penal nos comportamientos humanos. Hoxe falase de dereito penal, sencillamente, poñoche unha querella por calquera cousa. Eu estou vendo que a vida das sociedades, os acuerdos, as impugnacións, incluso os contratos que están no dereito civil, están cada vez incorporados máis nas súas fases de incumplimiento e de imperfección a un mundo penológico. E preocúpame moito, porque o dereito penal debía ser unha vía que quedara moito ao margen, con un principio de intervención mínima. Pero non o penso eu solo, hai magistrados en Coruña cos que teño con frecuencia conversacións que me din convéncete que dentro de nada só hai un dereito que invade todos os dereitos, que é o dereito penal. Eu non sei se o profesor Rebolledo, que me merece moita admiración, ten unha percepción como esta, non? Porque eu vexo que por pouco, aunque temos un dereito civil consolidado, que trouxemos a través do Código de Napoleón de Roma, a verdade é que ten unhas incidencias en donde os comportamientos, si os abogados somos moi artífices nesto, porque a vía penal é moi arriesgada. Sí, imos deixar que responda cunha relativa brevidade para non escaparnos do tema. Efectivamente, moi brevemente, é certo, conecta directamente co motivo da intervención nesta noite pola nosa parte. Litigan moitos os galegos. É certo, cando nos falamos de litigar, litiosidade, o que está dicindo Antonio Platas é certo. Antes os litixios eran litixios de dereito privado, nos xulgados de primeira instancia, incluso no xulgado de paz, e agora a extensión, a expansión do Código Penal, o máis ben do dereito penal, leva a que moita xente entenda por litigar querelarse, denunciar, ir ao fiscal, mentres que antes o litixio era o de dereito privado, e é certo que diel, en certo sentido, se está indo a un ámbito extraordinariamente do Código Penal que non debería ser. Que, por certo, falábamos un pouco do abano de circunstancias polas que a xente acudía aos litixios, esas herdanzas, esas lindes, esas servidumes de paso, digamos, tan arraigadas no noso contexto social e especialmente no rural. Hoxe sabemos que cambiaron fundamentalmente as causas polas cales, digamos, se acuden aos xulgados e, ademais, moitas desas circunstancias temos entendido que poderían resolverse pola vía extrajudicial. O que non sabemos é se se fai na actualidade simplemente porque se descoñecen esos recursos ou esas vías. Hombre, a vía extrajudicial está poñéndose moito de moda. Nestes mesmos días estánse celebrando 2 cursos importantes no Colexio de Abogados da Coruña, no Colexio de Mediación. Hai unha lei reciente de mediación que en Francia dou moi bo resultado. Eu son un pouco crítico polo carácter do galego, son un pouco crítico.
O galego vai a un abogado e dime na mesa do meu despacho que é a vida das leyes. Hasta entonces as leyes están en Madrid, fanas uns señores de cuello blanco, moi técnicos, pero a lei non ten vida práctica. Os legisladores, non? Os legisladores, sí. O Parlamento, o señor Ruiz Gallardo, bien, pois pon en práctica, legisla Madrid e promulga. Pero eu son dos que digo que hasta que chega a un despacho dun abogado non ten vida práctica. É aí onde empeza. Bueno, chega a un despacho dun abogado ou chega a un despacho dun notario, como falábamos anteriormente. Ten outra dimensión, ten outra dimensión. Eu creo que realmente donde se vive o dereito en primeira línea do despacho dun abogado, coa consideración que me merece a notaría. Que ocorre? Se pasa ten unha función de fe pública moito máis trascendente e desde logo de asesoramiento, pero dentro dunha línea de paz, antes de... Imos facer unha parada no despacho do notario, José Manuel Amigo, que ocorre? Bueno, o que Antonio é completamente certo e volve sobre o que dixera eu antes. Normalmente a vida do dereito, os intereses das persoas en proclamar, en facer valer os seus dereitos, vémolos nas notarías noutro aspecto, non é maior ni menor, é o aspecto prexudicial, é o aspecto do dereito que non chega ao conflito e cada un ponse de acordo co outro, o que vende quere vender por a maior cantidade posible, o que compra quere pagar o menos posible. É natural que sexa así, e o interés simplemente búscase o acordo, equilíbrase estas posicións que, en definitiva, a nosa función. Eu creo que estes novos mecanismos que empezan a xurdir, o contrato de mediación que se acaba de citar, unha lei recente, como decía Antonio, efectivamente ten moito éxito en outros países, en Francia, en Holanda, están moi... o que queremos é que teña éxito aquí. Claro, pero digamos que ainda é cedo. É un contrato, é unha figura que empezase a falar dela, que requiere unha certa, imos de chamar, madurez da sociedade, en fin, na que podemos considerar que estamos para que se poida desenvolver. E como decía Antonio Platas, tamén require, aparte do tempo, desa propia madurez dos galegos. Permítame un pouco que faga referencia a un tema de actualidade, xa que estamos falando de conciliación e de arbitraxe de onte mesmo, é dicir, ese pacto Partido Popular, Partido Socialista, a propósito de como resolver o tema das preferentes a través da vía da conciliación, a través da vía da arbitraxe. Que opinan? Que lles parece esta medida? Bueno, non vou falar da medida en concreto, que é unha medida, entendo, basicamente política, e, por tanto, eu non quero facer valoracións políticas. Pareceme que o arbitraxe, que supón, en principio, unha alternativa sempre á solución de conflictos, pois, neste caso, búscase tamén debido, seguramente, á dificultade que hai para a resolución dese conflicto que está na rúa, que está de plena actualidade e que, efectivamente, afecta a miles de persoas. Todo que, digamos, vaya no sentido de axudar a resolver isto, a mí, en principio, pareceme ben. Bueno, é certo, insisto, en que non me refería tanto a esa valoración política de primeira orde como o medio utilizado para resolver esa situación. Non sei se algún de vostedes quere engadir algo máis. Si, eu engadiría ademais que unha cousa por precisar o tema da arbitraxe nas preferentes de unha perspectiva non política, pero senón xurídica. Simplemente que é un arbitraxe un tanto peculiar. O arbitraxe é un sistema de solución de conflitos, de diferencias, nos que ambas partes se someten á decisión dun árbitro dun terceiro para que, escoitando as dúas partes, lle dé a razón a un outro conforme ao dereito que sexa de aplicación. O arbitraxe nas preferentes, desde unha perspectiva xurídica, é un arbitraxe un tanto especial. Tan só se pode admitir arbitraxe cando o consumidor ten razón. De maneira que o banco non se somete ao arbitraxe si pensa que pode perder, o cual é excepcionalmente único. É o único suposto onde unha das partes se somete a arbitraxe sabendo que perde. É unha maneira un tanto peculiar de resolver unha cuestión baixo unha cuberta xurídica que realmente é bo para unha xente, pero que creou unha expectativa falsa en un porcentaxe moi elevado de poseedores de preferentes aos que lle fixeron creer que se vai a resolver co arbitraxe cando eles nunca o banco vai non aceptar. E eu creo que ese é un punto relevante porque, repito, creou unhas expectativas que non se asustan á realidade.
Pois veremos entón, é cuestión de tempo, é unha vía nova, pero veremos en todo caso como evoluciona. Pechando un pouco este tema das vías, da vía extrajudicial, digamos que unha vez que unha persoa queira resolver un conflito por estas vías, ten suficientes garantías a hora de resolver os seus intereses? Quero decir, temos garantías plenas para os nosos intereses? Desde logo, desde un punto de vista civil y procesal, sí, vamos a ver, la mediación no es un arbitraje. En el arbitraje las partes acuerdan que un tercero lo resuelva y eso es vinculante, salvo emite un laudo, que es equivalente a una sentencia, y la apelación es muy complicada porque ya es un organismo muy superior. En cambio, en la mediación, si no se acepta no pasa nada. La mediación es, vamos a procurar que alguien más especializado sepa más de psicología y pues trate de resolver este tema. Yo soy muy escéptico por el carácter gallego, lo he dicho antes y lo repito ahora. Antes de que hablo de la mediación intraprocesal, dentro del proceso. Piense usted que ya ha estado en el despacho de un abogado un señor, en el despacho del contrario otro. Ya uno demandó, ya otro contestó, ya hay una audiencia previa, hay una proposición de pruebas. Y de pronto un juez dice, bueno, paraos, y ahora buscad a alguien a ver si os arregla. Claro, a mí mi cliente me dirá, pero no tengo a usted de abogado. El otro dirá, pero bueno, yo antes de poner un pleito, he hablado con el abogado contrario no menos de 4 o 5 veces, pero como yo los demás, no conozco a nadie que meta un pleito, ahí le llega un papel y diga, no, hombre, se llama, quién es el abogado contrario, quién le pongo una carta, voy a tener este problema, tengo una letra de cambio, parece que debe usted abonármela, quiero evitar este litigio, nadie pleitea por pleitear. Entonces la mediación, si ya no la consiguieron los abogados, hace falta que tengamos gente muy bien preparada, lo estamos procurando en el colegio, con materias de formación, para que dentro del proceso se llegue a una solución. Si se llega, se escribe y se va al juez, que no tiene otro papel más que homologar ese acuerdo. Bien, quiero equivocarme, quiero que esta ley funcione como en Francia, soy muy escéptico, nada más. De todos los hechos, vamos, análisis básico de Antonio, coincido, quizás habría que decir que hai campos no que esta figura da mediación pois seguramente pode desenvolverse máis facilmente que en outros cara ao futuro. Probablemente nese sentido xa hai iniciativas no ámbito matrimonial, no ámbito das crisis matrimoniais e no ámbito de conflictos familiares ou cuasi familiares, como no campo das herdanzas. Un campo, bueno, non se fai todo en un día e seguramente como tal mecanismo ou procedimento para tratar de resolver conflitos e de servir de alternativa a unha xusticia desgraciadamente pois atascada e chea de asuntos, pois é un campo que seguramente convén explorar. Bueno, xa veremos co tempo. Sí, porque ademais hai unha cousa que sempre se hizo do que decía don Antonio, que é certa, que a intervención dos abogados, a mediación parte da idea de que hai un mediador profesional, teóricamente cualificado e preparado, que, aínda que os abogados efectivamente levamos a cabo, pois sempre intentando solucionar a cuestión por vía extrajudicial, que evite os tempos, custes, prolongacións, o certo é que os abogados non temos a unha cualificación profesional como un mediador o que se supón que ten esa cualificación. Calquera que sexa tamén a opinión que tiñamos sobre como consigue o mediador o título e se ten unha formación preparada ou non, pero teóricamente é un profesional diferente, ten moito que aportar aos propios abogados. Facemos un punto de aparte porque hai unha cuestión interesantísima que sí ou sí ten que sair precisamente neste foro social e é a que fai referencia á lei de taxas, a esa controvertida lei de taxas promovida polo actual goberno. Que opinan vostedes? Porque en principio parece que se está creando unha xustiza, iso é o que opinan distintos colectivos, para ricos e tamén para pobres. Eu, pola miña parte, prefiro que fale don Antonio. Que fale don Antonio, pois. Son moi crítico respecto á lei de taxas que usted enumera. Teño unha carga moi importante, espero que non se me note demasiada vehemencia, porque non acougo moito co papel que está facendo o Ministerio de Justicia. Quero ser con el respectuoso e correcto. Pero cando unha persona visita o Consejo General de Abogacía Española en Madrid, nunha visita institucional, e diante desa institución compuesta por 83 decanos, presidida por Carlos Carnicer, que ao propio tempo letrado do Consejo de Estado, manifiesta o señor Ruiz Gallardón, a pouco de ser nomeado, no mes de febreiro, que non vai haber taxas na primeira instancia, que non vai haber unha escaleira
que impide o acceso á justicia, porque eso non está ben. Outra cousa é que nunha apelación que non sea lixeira, que non sea frívola, que non se faga por facer, sobre todo incluso abusando do haber obtenido justicia gratuita. Pois apelo hasta Estrasburgo. Non, vamos a mirarlo, vamos a facelo difícil. Pois nese momento Ruiz Gallardón manifestou non vai haber tasas, como manifestou a algo moi importante, permítame que é un segundo, que dixo a requerimiento do señor Gil Carnicer, non se elaborarán máis leyes nin se promoverán sin un informe, evidentemente non vinculante como o Consejo de Estado, da abogacía, considerando que a abogacía está en presencia do pueblo. Nunca non lo pediu. Unha persona que falta esta palabra desa forma tan oficial e a outras non pode ser un interlocutor bo con un presidente do Consello de Abogacía Galega. Entendemos, polo tanto, que é unha postura crítica e que por riba se siente defraudado. Profesor Rebolledo. Sí, eu nestes momentos non, aínda que sigo conservando a miña condición de abogado, pero neste momento non exerzo e polo tanto non teño un coñecemento tan directo como don Antonio na vida práctica. Pero falemos xa do que, non do que dixeron que ia ser, sino do que. Desde esa perspectiva eu non teño claro de si é oportuno ou non unhas tasas para acceder á vía judicial, que cando eu fai moitos anos tamén exercía, existían. Non teño claro se iso afecta ou non o dereito de tutela judicial efectiva. A verdade é que supoño que nos tempos nos que corren, sen prosizo do servizo público, pois non é descaminado que poda existir algún tipo de tasa contra prestación por parte de quen recede aos tribunais. Eu penso que o que se critica dunha maneira máis contundente son os casos, as cuantías, e efectivamente que hai supostos moi reais donde o tema das tasas é desproporcionado. O que eu, a súa vez, non teño moi claro, e aí sí que podo ter un pequeno punto de discrepancia con don Antonio, é... Sen deixar fora de xogo, José Manuel Amigo. Sen deixar fora de xogo o notariado, pero sí en relación cos abogados, do cual, repito, eu formo parte. O que non teño moi claro é que centremos o custe da xustiza nas tasas. Iso é o que eu non teño moi claro. Eu, por exemplo, sí, José Manuel, logo preguntarei. Dígame. Sí, non, simplemente recoñecendo a autoridade de don Antonio no plantexamento desta cuestión que lóxicamente viven en primeiro plano, coincido en certo modo con parte do que dixo o profesor Rebolledo. Eu a filosofía da imposición de taxas na administración de xustiza comprendo, creo que é lóxico que parte dos custos da xusticia soporte ao usuario, vai na liña que siguen todos os países do noso entorno, de todos os países europeos, e, sen dúbida, a contestación que encontrou esta lei demostra que simplemente non se fixo como, na miña opinión, pudo facerse co consenso, o maior consenso das partes implicadas, e coincido co profesor Rebolledo para decir que é un problema de ponderación de en que casos, en que circunstancias, en que supostos, cuantías, digamos, máis de aplicación práctica que da filosofía da propia idea das taxas. Por certo, argumentando tamén un tema de actualidade, estes días coñecíamos que en Galicia, na nosa comunidade, se dispararon as peticións de xustiza gratuita. Vais a seguir reclamando? Pois podo dicir, na Coruña estamos diariamente con 80 expedientes. Son 80 personas que están, e vai increcendo. Hai un incremento bastante considerable, pero permítame, porque acabo de escoitar con moito respeto o que acabo de oír. Vamos a ver, para min as taxas, tal como están incorporadas polo Ministerio de Xusticia, non só son recaudatorias, que pode discutirse unha tasa, falaseme do entorno, agora vou falar del, senón que son, e este é o máis grave, disuasorias. Eu son dos que creo, vamos a ver, Francia, que non o poño como modelo, pero que o pon Ruiz Gallardón. En Francia hai só unha tasa de 35 euros. Eso aquí é impensable. Aquí 35 euros é o chocolate do loro. Aquí se quere recurrir usted, xa se dixo en 50 foros, unha simple multa de tráfico de 150 euros costa 200. Se quere un proceso de divorcio, comienza usted en 300 euros. Si ya pasa a un juicio verbal con 2 o 3 instancias, le puede llegar a 2 o 3 mil euros. Y ya no hablo de un proceso declarativo. Yo digo que está faltando a la verdad al ministro, y a mí me parece que debo de decirlo.
Es decir, se está con unas tasas que se ponen para disminuir la litigiosidad. Y dentro de un año el señor Ruiz Gallardón va a aparecer en esta pantalla o en otras diciendo solo hay el 40% de litigios. Y yo le digo, tienes razón, pero nómbrame a mi ministro que no hay ni un pleito, porque las doblo. Parece que está enfadado, pero no está. No, que va, me estoy... Abrazos no Cuestión le doy, de vehemencia. Abrazos al señor Ruiz Gallardón no. Pero que se me mienta estando presente en el Consejo General y que ahora se diga que esto en la época de las vacas flacas, Victoria, cuando España está peor de dinero y cuando no hay un duro y hay 1 o 2 millones de pesetas sin un duro, en este momento se incorporan las tasas. Caray, quiero prescindir de eso. Y si me buscan modelos en Europa, búsquese en Francia. Ponga usted 35 euros. Antes dialóguese con la abogacía. Antes dialóguese. Sí, eu, simplemente para rematar este punto, e simplemente por contrastar as opinións... que nos queda moi pouco tempo, por favor. Contrastar simplemente, eu estou totalmente de acordo con que unha das finalidades probablemente da lei foi a disminución da litiosidade, por lo tanto baixar as estadísticas, etc., tamén un ánimo recaudatorio, etc., pero eu, repito un pouco o que decía tamén José Manuel Amigo, penso que gran parte do problema pode estar na aplicación práctica das cuantías, dos supostos, etc., e isto é algo que eu, dende a perspectiva do xurista fora do conflito actual, é que penso que non debemos identificar custo de xustiza, acceso a xusticia cas tasas, porque só hai outras ideas, outros conceptos máis relevantes. Non creo que a xustiza gratuita se incrementara só polas tasas. En todo caso, repito, son datos publicados que apareceron nos últimos días. Bueno, deixamos o tema das taxas porque conleva, evidentemente, opinións moi contradictorias e xa non temos moito máis tempo. E quería falar tamén un pouquiño por enriba, pois o que é a famosa ralentización da xustiza, ese colapso que hai, bueno, pois por todos os temas que están agora mesmo enriba dos despachos, non? Quen vai desatascar a xustiza? Unha das maneiras de desatascala xa empezou o Ruiz Gallardón, cas taxas, xa yo digo a usted. A maneira de desatascar a xusticia, cedo a palabra aos meus contertulios, compañeiros, ten que vir por inmediatamente legislación importante. Primeiro, aumentar as unidades judiciales. Hai algo que non se sabe, é que se están convocando oposicións a jueces en número de 30 ou 50, o ano pasado non se convocaron, este ano 30 ou 50, cando os fallecimientos anuales, as incapacidades e as jubilacións son máis de 100 seguramente. Outra idea. Outra, cambiar as leis e facelas máis ágiles. Outra, cambiar a lei do enjuiciamento criminal. Vir a un concepto ágil de oficina judicial. Todas estas son ideas. Segundo, facer homogéneo o sistema de incorporación informática. Un juez de la comunidade galega non se pode comunicar con un de Murcia. Non lle entra, non son capaces. Isto hai que corregirlo. Dotación tecnolóxica, dotación material, José Manuel Amigo. Si me permite añadir outra, naturalmente, un sentido secundario ou marginal, sería unha lei de xurisdicción voluntaria na que xa, por certo, se está a traballar nun segundo proxecto a través da cual o que se pretende que determinados actos non contenciosos, non conflictivos, poidan ser desenvolvidos por outros profesionales do dereito, entre os cuales podemos estar os notarios, registradores, secretarios de xulgado, en definitiva, outros profesionales, para descargar, digamos, en algunha medida, parte dos asuntos que hoxe contribuyen a atascar a xustiza. Ángel Rebolledo, ainda que o seu ámbito é máis universitario, formando a futuros profesionais. Sí, pero eso non quere decir que non viva no mundo real da xustiza e dos tribunais. Eu creo tamén que, efectivamente, como todos pensamos que é un problema de medios materiais, etc., aunque eu, precisamente, coñecendo outras institucións da administración, aínda ca modernización que se levou a cabo nos últimos anos, é certo, ti entras na oficina judicial e non é que retrocedas ao século XIX, pero 1960, exagerando, dito en outras palabras. Eu creo que se a xustiza tuvese os medios materiais de facenda, como oficina judicial, dende logo non sería por traballo dos xuíces, dos oficiais ou dos abogados, senón o papel. Claro, pois por pedir que non quede, pero logo chegan vostedes ou as leis e dinos aquilo de a ignorancia da lei non excusa, non exime do seu cumprimento. Bueno, son vostedes moi amables, moi didácticos, moi claros tamén, digo porque xa finalmente quería facer unha pregunta con respecto ao que é un pouco a linguaxe xurídica que nos pode parecer complicada, farragosa,
e que ás veces non me negarán vostedes que non crea unha certa distancia, verdad, entre os profesionais do dereito e os cidadáns que temos moi pouquiña idea da linguaxe xurídica. Sei que neste caso vostedes se esforzan por baixar un pouco os peldaños, non? Poñense un pouco a nosa altura para facerse entender, porque non me digan que ás veces non é como falar dos idiomas. Naturalmente, cando se trata de, en fin, de falar en un foro, digamos, divulgativo como este, pois hai que tratar de falar daquilo que coñecemos todo o mundo, pero é que Pero penso no cidadán que está ao outro lado, consultando... Claro, pero o mismo pasa pois nos outros ámbitos. Na medicina hai unha linguaxe específica, no mundo do mar, en fin, en tantos mundos hai... A linguaxe xurídica únicamente ten que ser adolece de, bueno, un certo rigor obrigado, porque emprégase precisamente pois en documentos, en contratos, queda plasmada en papel que despois ten que ser obxecto de interpretación. Entón, é unha linguaxe que é importante que sexa empleada con rigor. Oxe, foron moi claros, ainda que alguén diría que hai prova en contrario, iuris tantum. Moitísimas grazas, repito, polas súas explicacións didácticas, divulgativas, Antonio Platas, moitísimas gracias, José Manuel Amigo, e tamén Ángel Rebolledo, por acompañarnos. Moi ben, pois deixámolo aquí. Foi un placer compartir este tempo deste foro dos temas sociais aquí na G2, na Televisión de Galicia. Quero recordarlles que mañá volverá a estar con vostedes Carlos Luis Rodríguez facendo esa recompilación dos temas máis importantes da actualidade inmediata. Nos volvemos dentro de 7 días. Boas noites.